Vicente. Hola, hola, son Susana, do Bandullo, de Lugo. Que tal? Ben, ben. E vos que tal? Ben. Mira, está Elia. É que vos chamei antes. Estabades na horta. Xa, claro, xa me imaginei. Mira, non, falo contigo, mira, vamos a ver, estaba pensando en subir a Ribadeo, que teño uns días libres. Estades mañá no mercado? Vale, pois me paso e nada, e xa nos vemos e miramos de a ver cando vou as fadegas. Bueno, pois veña, ata mañá, un saudiño. Chao, chao. Xa estamos en Ribadeo, ahora vamos a mercado. Estou aquí diante do posto de Elia. Bueno, teño de salsa tamén. Que con esta caixa contén un produto ecolóxico galego. Que lle mercas moito a Elia? Pois sempre. De feito, botolo moito de menos no inverno, boto moitísimo de menos, porque, bueno, compro para a semana e non lle fallo, o sea, de vai... Pois eu tamén lle merco a Elia, o que fago é mercarlle unha cesta enteira a Elia. Eu son unha consumidora dunha asociación de Lugo que chamámonos o Bandullo Ecolóxico. Mercamos pro miúdo, digamos que dir, bueno, pois esta semana quero só 1 kilo de tomates ou tal, ou pedimos a cesta. Elia, que mira, que nada, que tes moito apuro, que se nos vemos mañá nas fadegas, paréceche? Veña, chao. Bueno, hasta logo, ahora vou eu. Vale, hasta logo. Pois nada, vamos ahora de camiño a casa de Elia. Que me decía Pablo. Que ten... Hola. Hola. Ao final Deches co sitio? Sí. Ai, moi ben. Que tal? Pois aquí tes. Que ben, así que A aquí... hortiña onde comes ti. Exactamente, todas as semanas. Gracias ás túas cestas. Sí, estás contenta, non? Moito. Aquí están as pequeniñas que vais comer no inverno. Logo temos o brécol, logo tes aí as coles de Bruselas. Esta a remolacha pon a conserveira, a morodo, que fai conservas ecolóxicas. Os pementos de Padrón. Sí, para tervos para mandar. E despois ali están o pimento morrón. Porque tú que faz diferente de cando traballabas antes en ser ecolóxico ao agora? Que non se bota química e que se traballa a terra de outro xeito. Nunca andas coa terra que non teña bon tempero, porque é bastante importante o suelo. É que as plantas viven do suelo, nada máis. Claro. Entonces, e despois tamén os estercos. Nós temos animales e as colmeas están aquí arriba entre os castaños. A ver. Pois a veces tamén me decís, esta mela é moi oscura máis que o ano pasado. Sí. Depende da flor que teña. No invernadeiro que tes tomate Tomate e pemento. e pemento. E por algunha razón? O tomate, porque senón hai que darlle moitos tratamentos e se molla, sabes? Porque ellos lava, como aquí non usas sistémicos, usas na máisca de contacto, pois logo os lava, dá máis produción dentro tamén e, bueno, controlas de outra maneira. Metíme no ecolóxico porque xa estaba... a química, pois, me estaba dando bastante reparo, xa. E entonces hai que buscar outros sistemas e cando empezas a concienciarte un pouco do que pasa, logo te das conta que estás contaminando a terra e deixando unha terra contaminada para os fillos e iso non é plan. Elia, trouxen a miña propia cesta. Bueno, pois nada, lle direi aos de Bandullo que... Vale. Que veñamos por aquí, moitas gracias por convidarme. Vale, moi ben, Susana, encantada. Bueno, veña. Vale, hasta logo. Chao.
y un poquito de sentido común.